A sede do Banco Pastor tamén estivo tomada polos traballadores dende as 10 da mañá. Nós non queremos, pero se non traballamos, non traballa a banca. Non vades a ter ningún problema con... Hasta que haya firma do... Non vades a ter ningún problema. Válenos hasta firma electrónica. As solucións, desgraciadamente, non están a nosa... Non, xa os sei, se forades vos, seguramente os que traballades aquí, habría un mellor acuerdo. Seguramente non lle daba descartos ao Montoto antes, pero... Como levaron... Tamén no Banco Popular, á entrada, houbo explicacións do porqué da protesta. Que, como sabedes, estamos na concursal. En esta concursal, pois, estábamos cun plan de viabilidade que, en principio, estaba negociando cos bancos, en o que os bancos terían que entrar para que teña viabilidade a empresa. Terían que asignar un documento onde entren nese plan de viabilidade. Todos os esforzos hasta o momento pois fracasaron. Uns dos bancos que están dentro dese acordo, dentro desa deuda, desa concursal, este banco, non é o Banco Popular, o Banco de Galicia, igual que estamos agora noutros bancos como Caixa Nova, Caixa Galicia, Santander e Pastor, pois tócanos estar por aquí. Non temos intención ninguna de estar a estropear nada no banco, ni moito menos, simplemente intentar paralizar un poquinho tamén o traballo que tedes, como nós estamos parados, e para presionar o vosso banco. Sabemos que tampouco é responsabilidade directa vosa, senón da xente que tedes por arriba, pero para que a xente de arriba deste banco se dea conta que nos vamos a pelear estas últimas consecuencias para que entre no plan de viabilidade. A presenza da Garda Civil aumentou a medida que transcorría a mañá, pero non foi necesaria a súa intervención. Ás portas das sucursais, os representantes sindicais advertían da situación límite na que se atopa a empresa. Non hai contestación, porque non hai solución ás demandas dos traballadores, porque non firman o plan de viabilidade tantas veces prometido, e tanto pola banca como por SES Galicia e o IGAPE, que estaba firmado, pero chegou o luns pasado e nadie firmou, chegou o mércores e prorrogouse hasta este mércores, e a día de hoxe non hai nada firmado. Sabemos que hai contactos, pero os contactos non van a ningún lado de momento. O mércores é o último día da prórroga que houbo, e se o mércores non hai un acordo firmado, pois baixa a liquidación, ni máis ni menos. Por eso estamos aquí, non?